Cada pedra desta muralla púxose pola graza de Deus. Coas rocas e as árbores deste sacrílego bosque eriximos o bastión máis importante do cristianismo. Dentro destas paredes só hai cabida para o culto ao Señor. E a catedral representa o tamaño da nosa fervente devoción. Todos teñen un lugar de paz na nosa maxestosa construcción e poderán espiar os seus pecados. Os pomposos nobres do barrio rico, a humilde plebe do barrio pobre, tanto os que nos permiten beber o sangue de Cristo, como os que nos proporcionan a súa carne, e os que nos defenden dos horrores tras os muros. Todos os que sintan devoción son benvidos a esta terra de fe e culto a Deus. Pero aqueles que se atrevan a negar a existencia do noso Señor serán castigados. E aqueles que usen a maxia serán dobregados. Benvidas e benvidas a este novo directo en Twitch en galego. De novo tocame ser de novo aquí un pouco de presentador ou coordinador ou de algún xeito a persoa que leva un pouco así o guionciño, non, que temos por aquí escrito para falar hoxe de The Wildlanders, non, o xogo de Gato Studio que por fin recibiu hoxe a súa versión, a súa localización, non, a diferentes linguas, pero entre elas, evidentemente, o galego, non, que a que máis nos ocupa e a que máis nos preocupaba. Deu a benvida a voz de Antonio Esquivias nese genial tráiler que ven publicado, que xa leva publicado uns días e que a verdade, pois, loce efectivamente, pois, moi ben, non? Creo que todo o mundo quedou bastante contento ou bastante hypeado, como dicimos por aquí, con esta historia e nada. Hoxe vaime acompañar unha rapaza que seguro que coñecedes, todo pasión polos videoxogos, como é a nosa querida Mars, compañeira do metal. Estás por aí xa, verdad? Charlie, que tal? Bueno, que emoción, non? Con este estreo de hoxe pola tarde e noite. Polo menos vamos achegándonos a esa estreo oficial, porque xa sabedes que The Wildlanders é un early access todavía, o que ven sendo un acceso anticipado, é dicir, non é o xogo total, non é o xogo rematado, podedes mercalo xa, podedes ir probando, podedes ir discurrindo nesa historia, pero é certo que a versión oficial estás esperando para primavera deste ano, menos xuño, por aí maio, logo estas preguntas ou estas afirmacións poderemos contrastalas co noso convidado de hoxe, que non é outro que o director creativo do xogo, Sergio Prieto, dende Coruña, creo, ao mundo. Non sei se acerto, creo que sí. Exacto, sí, dende Coruña. Que tal, Sergio, compañeiro, todo ben? Boas tardes. Todo ben, todo Benvido. ben. Non sei, supoño que ilusionado máis que ningún, non? Por ver que esta recta final de desenvolvemento dun desenvolvemento realmente longo, non? Sobre todo se comparamos con outros proxectos que fixestes. Sí, esgotador por unha parte, pero por a outra sí, ver, sobre todo, este momento de ver xa os textos en galego, pronto, xa a voz de Antonio de Antonio Esquivias como ese arzobispo que todavía non se aprecia no tráiler, so esa é a voz, pero vai ser o arzobispo de esa catedral. Con moitas ganas de facer esa dirección de dobraxe porque sempre, non sei, foi un pouco, dende o principio, un pouco imaxe de marca nosa de dobrar os xogos ao galego, é sempre un gran momento de desenrolo cando chega. Pregunto directamente, non? Que mellor que o director creativo para definir o seu propio xogo. Que é The Wildlanders a día de hoxe, non? O sea, a mellor alguén despistado por aquí que di isto que é, porque a mí non me soa. É imposible que non lle soe, eu creo, se estás seguindo un pouco a actualidade da nosa terra nesto dos videoxogos, pero vaya, que é The Wildlanders, Sergio?
Pois The Waylanders é un xogo de rol con pausa táctica en tempo real que bueno, eu creo que a súa maior particularidade é que está basado nas lendas e historias de Galiza e que, bueno, que quixemos sempre dende un primer momento pois que fose un xogo que aparte de, bueno, de ser divertido, de ser un xogo de rol bo e con unha boa historia, pois transmitise o que é, bueno, digamos, algo que non están acostumbrados a ver fora, non? Porque unha mitoloxía moi distinta. Mars, queres ti aí empezar tamén a interrogar? A min gustaríame saber, agora que mencionas, se poderías explicar un pouco máis o que é a pausa táctica, porque parece unha mecánica a que moita xente pode non estar acostumada e non sei, só bastante interesante. Sí, a idea é que, bueno, ti tes, obviamente, ti podes xogar en tempo real cos personaxes, pero o momento no que activas esa pausa, podes dar ordes a todo o teu equipo por esas ordes nunha cola, no momento de que esa pausa, bueno, que desfases a pausa, pues todas as accións ocurren no mesmo intre. Bueno, eso é, digamos, o que permite poder facer pois estrategias o máis, bueno, elaboradas posible. Sí. Digo, unha gran pregunta tamén. Por que un RPG? Quero decir, o sea, por que hai unha serie de cantos anos atrás, non? Cando estaríades ali pensando que xogo facer, que proxecto emprender, que Kickstarter empezar, non? Ao final, por que un RPG? Por que non un xogo de acción en primeira persoa? Por que non un Metroidvania? Por que un Pois RPG? a verdade é que é curioso, non? Porque a verdade é que a primeira semente de Waylanders naceu así como hai moitos xogos que nunca teño exactamente ese día, sabes? Pero en cambio de Waylanders teño exactamente claro cal foi o día que viño á cabeza e foi paseando cos meus bueno, cos meus socios e amigos polas fragas do Eume e sei seguro que foi no 2011 porque acababa de sair Skyrim aí a pouco comentábamos, caminhando para as fragas do Eume dixemos que increíble estaría un RPG pero ambientado en Galiza e comentamos, pues sería increíble bueno, pouco a pouco pues, fomos falando e diso saliu que nós somos máis xogadores máis clásicos que de acción foi un pouco a idea de que un RPG pues, ofrecíamos eso de poder ser diferentes razas e facer moito code, sabes, de poder ter un montón de pequenas bueno, lendas aquí e alá, é un pouco como que queríamos todas esas ferramentas narrativas que permitíamos un xogo de rol que, bueno, que outros xéneros, non? É curioso, non? Porque pode establecer lazos utilizar as nosas propias lendas, os nosos propios mitos, as nosas temáticas para facer xogos, non? E con éxito. Penso, por exemplo, en Blasphemous, dende Sevilla, non? Penso que pode haber unha correlación aí, non? En aproveitar os puntos fortes da nosa propia cultura. O sea, creo que The Waylanders tenta iso, non? De algún xeito. Sí, eu creo que non é casualidade que coincidéramos un pouco no tempo coas ideas, porque eu creo que precisamente este momento de tanta globalización en que eu creo que vemos todos como se repiten, non? Moitas veces as mesmas mitoloxías moitas veces e recibimos unha cantidade moi... Pues, creo que nese momento no que pensas, bueno, por que non aproveitar o distinto que temos, non? As particularidades ou as nosas fortalezas. Eu creo que, bueno, a miña... Xa non... Porque obviamente todos os que vamos estar nesta chamada, pues ao final, bueno, pues tes un cariño, un coñecemento das lendas, pero para min o curioso foi os guionistas os americanos cando entraron no proxecto para eles era todo moi máxico, moi fresco e sobre todo os que estiveron en Coruña, tanto Emily Grace como Mai Laila os dous dixéronme por separado a mesma frase e fíxome gracia que despois de estar en Galiza que entendían que o noso xogo tivese maxia sí ou sí. O sea, para eles foi unha experiencia especialmente
o con cousas que para nós, home, son chamativas, pero que se o conxuro da queimada, este tipo de cousas que cando é un de fora chamalle muitísimo atención, non? Eu creo que, bueno, que é lógico. Establecendo outro paralelismo tamén, non por insistir en blasfemos na idea deles, non, que simplemente son casualidades, simplemente tamén tivo un éxito enorme en Kickstarter e vos tamén realmente conseguistes financiación, parte da financiación, evidentemente non toda, porque isto, se alguén pensa que sí, creo que estaría bastante equivocado de que con 180.000 euros chega para facer un xogo, pero o que quero decir é iso, non? Kickstarter, non? Ese apoio, supoño que é fundamental a hora de crear un xogo independente nestes tempos que corren. Sí, máis que eu creo que na nosa cabeza Kickstarter máis que un tema de financiación era un tema de validar a idea, era un pouco de amosar e decir, bueno, ten posibilidades, a xente vaille gustar, queren realmente isto, é unha cousa nosa que queremos porque, non sei, era un pouco a validación do proxecto, non? O polo aí en fronte da xente e ver se o querían ou non o querían. Bueno, parece que sí. Mars. Definitivamente. Nada, eu quería un pouco preguntar así porque isto vense concendo dende xa dixeches 2011 que comezaches a falalo cos teus compañeiros e demais. Gustaríame saber como de avanzado tiñades o xogo cando o mostrachedes no Kickstarter e tamén cando yo pasachedes aos guionistas americanos. Bueno, a verdade é que cambiou moito dende os primeiros bocetos ata pasar polos guionistas americanos, porque, bueno, cada un puso a súa parte e digamos, hubo unha evolución moi grande. Pero sí que, bueno, foi un pouco digamos que as únicas bases que había, pode que en 2014 ou nese momento, eran a idea do RPG, a idea das formacións e que sería de grupo. Pouco máis, nese momento, que Dragon Age iba a ser unha referencia, así que tíamos claro, pero digamos que a partir de aí foi todo, bueno, xa digamos que todo evolucionou moito na preproducción. É moi interesante que falabas, non, de traer esas dúas persoas, porque como parece que ás veces esquecemos de que está ben facer un xogo coa xente de aquí, pero tampouco ven mal invitalos a X nomes evidentemente coñecidos na industria a que veñen aquí a ensinarlles o noso e a traballar connosco, non? Supoño que unha, como se diría, unha especie de relación bilateral, entendo que les aprenden, vos tamén aprendedes e ao final é unha retroalimentación, non, de coñecemento e de deseño. Sí, non, foi unha cosa que, de feito, sorprendeume un día que sorprendeume especialmente traballando con eles, que foi ao principio, bueno, os 3 ou 4 meses de estar traballando, que recordo un mail que mandoume Chris Avelon que díxome que deu máis gracias por estar participando no proxecto porque estaba aprendendo un montón. Digo, que vai a aprender este home? Pero sí, claro, era unha mitoloxía completamente distinta, era uns personaxes, bueno, claro, toda a documentación que tiveron que facer nese momento sobre Galiza, sobre o Lebor Gabala, sobre a mitoloxía celta, pois, bueno, entendo que fixelles moita ilusión porque é algo moi novedoso para eles. Claro, é que, por exemplo, a nivel no mercado non sei cantos xogos de mitoloxía celta pode haber, pero o voso atrévome a dicir que é bastante novidoso, non? Sí, eu creo que sí, que non hai moitos exemplos, porque, bueno, foi a tendencia sempre foi a mitoloxía máis tirando para os elfos e os ananos, a mitoloxía nórdica, bueno, ha sido foi o predominante, non? Pero eu creo que, bueno, que podemos demostrar que un lore é unha mitoloxía que é moi interesante. E xa non a celta per se, senón a galega en particular, porque é verdade que os moures, como engadimos neste xogo, é algo propio noso, non é, digamos, os irlandeses non teñen moures, obviamente.
Antes de pasar a ver o xogo in-game, o creador de personaxes e tal, non? Que queremos compartilo pois aquí un pouco, non? Que mellor cousa que crear unha personaxe nun xogo co propio creador do xogo, non? É como case unha meta historia que imos crear aquí. Pero antes diso, unha pregunta clara. Moita xente se pregunta, cando sai de Wildlanders definitivamente, non? Cando se estrea a nivel oficial, non? A maior, xa sabemos, acceso anticipado, sí, pero habrá xente que mellor diga, non, eu ato que o rematen, non, Non, é entendible, normal. Ao final o acceso anticipado pois é un pouco unha viaxe que o xogador ten que, bueno, querer ou non querer facer, que é a de participar no desenrolo, ter un impacto nese desenrolo, non? Que eu creo que a xente que está participando agora xa vai vendo que as opinións que van deixando e tal, fanos tocar cousas e un pouco mellorar o xogo nas ideas que aportan. Pero a idea para o lanzamento final é estar, bueno, en xuño estar no mercado de maneira definitiva. Pon pregunta aquí o noso querido Antón, que gustaríame saber que é o que pensa Sergio que é o que máis distingue e resalta de Wildlanders por enriba de outros xogos, entendo. Sí, eu creo que nese caso tanto obviamente o como decíamos antes, non, o noso lore, a nosa todo que vai na historia de base, que eu creo que é moi distinto. Creo que a forma na que vamos a tratar os viaxes temporais, obviamente, non é algo distinto nos xogos, porque utilizar, obviamente, dous épocas para viaxar é algo habitual, pero sí que creo que como vamos a tratar, digamos, como vamos a empregar tanto a Idade Media e a Celta para falar de según que temas, creo que sí é particular. Bueno, eso, o propio sistema de formacións do gameplay creo que é novedoso. Pois nada, imos ver un pouquiño de xogo, imos ver ao noso compañeiro, a nosa estrela hoxe deportiva, Dinaf, conexión directa co noso representante, Galician Gamer. Que tal, Dinaf, como vai todo? Bueno, a min en xeral vaime ben, non teño queixa, o sea que ben. Podía ser mellor, non? Podía ser mellor, vamos dicir. Home, sempre se pode pedir máis, non? E ademais, como diría Sinistro Total, hai que aspirar a máis, pero bueno, tampouco teño queixa. Bueno, pois, como non temos queixa, efectivamente, que tampouco podemos queixarnos demasiado, imos pasar a compartir esa pantalla, fermosa pantalla de creación de personaxe. Eu penso que eso... Guía ti un pouquiño se queres, a partir da ducha da palabra ti, vai guiando ti un pouco para que vas facer e nos comentamos cando toque. Bueno, o primeiro que vou a facer é dar a nova partida, que xa o fixen. A ver, que non sei moi ben que explicar ou que non se vexa un pouco xa, no? Pero bueno, non sei, cando ti lle das a nova partida, pues, lévate o creador de personaxes e podes escoller o tipo de, como se chama? O tipo de corpo, podes escoller unha de 4 razas, que son os humanos, os homes lobo, os mouros e os semifomorios. E logo pois, podes escoller unha de 6 clases que son guerreiro, guardián, que son, por así decirlo, as máis, non sei, o que entenderíamos por un guerreiro noutros xogos de rol, non? Ou así. Logo tes pícaro e explorador, que son os rogue. Bueno, en xeral son como, polo que eu entendo, as 6 clases están agrupadas en 3 supertipos e cada supertipo ten como 2 vertientes que son eso, pois o guerreiro e o guardián, o pícaro e o explorador, e logo están pois o feiticeiro e o curador, que me corrixa o Dev si quere, pero entendo que máis ou menos este o rollo. Sí. Bueno, despois por aquí debaixo aparece o trasfondo do personaxe. Vedes que só hai un par deles coloreados e despois os outros están como escurecidos. Eso porque en función da raza ou da clase hai como un trasfondo asociado ou 2 trasfondos asociados. Entón, como humano, se eres explorador ou guerreiro ou tal, tes 2 vertientes que son 2 trasfondos que son o soldado celta ou o mercenario grego, e logo como sabio, como feiticeiro, tes o druida celta e o exipcio.
E logo, se vamos aos homes lobos, pois son lobos alfas en calquera das 6 clases. Os mouros, si son homes, son protectores mouros e as mulleres son diplomáticas mouras, e me parece que os semifomorios son sempre escravos. Entón non sei que queredes ver ou que quere ver o público. Ti valle dando que te queiras así. Sí. Jogar normal, en plan. Vale, eu penso que vou a coller Guardián, non sei, por coller algo. Eu que sei, vamos a coller muller. Que preferides, Celta ou... Bueno, no, vamos con Celta, que somos... Sí. Bueno, logo pasar a seguinte parte, podemos escoller o estilo de pelo, así entre varios. A min dame bastante igual o que queirades. Un aleatorio. A ver. Calma, bueno. Non sei, eu que sei. Esa está ben. Esta está ben, vale. Logo tedes a cor de pelo, tal. Bueno, este en vermello está ben así, dalle un toque un pouco máis, non sei, diferente. Podemos escoller a cor da pel tamén. E a cor dos ollos. A min a verdade é que me dá un pouco igual, o sea, que me... Así está guapa, eu creo. Así está ben. Vale, pois damos. Mola moito xa. Vale, agora temos a distribución de stats, que como vedes son 6. Cada un está pois vinculado a unha serie de cousas, como é habitual no xénero, pero, bueno, basicamente a forza, digamos, atada máis ben aos ataques físicos e tal, a constitución á vida e a resistir máis golpes, a axilidade a esquivar máis golpes e tal, a percepción aos ataques críticos, a intelixencia, eu entendo que as habilidades máxicas, e a vontade ao enfriamento das habilidades. Sí, a inteligencia é para todas as habilidades do xogo. Realmente podes facer un guerreiro que sea inteligencia. Vale, sí, efectivamente, aquí aparece a eficiencia, que despois tamén aparece nas armas, e as armas, digo, as habilidades escalan por eficiencia, tes razón. Vale, Bueno, dúas cousiñas tamén, hai xente que está preguntando cosas, claro, no chat e tal. A ver, ahora mesmo non podemos, claro, ir poñendo as preguntas de todo o mundo. Bonas intentar ir apuntando eu, máis ou menos, para ir respondendo algunhas cousiñas. Sobre todo polo tema de non mesturar cousas, porque como cada un pregunta unha cousa totalmente diferente, como, por exemplo, ahora estamos co creador de personaxes, non? Por exemplo, pregunta así, non? Que anoto para logo, para que Sergio responda, pero pregunta Jan, de Galicia Engueiro, cales foron as fontes de documentación? Claro, se eu lle pregunto agora en directo, imos ir saltando de para atrás para diante. Entón, imos deixalas un anaco, xa me cargo eu de recuperalas logo para que tamén se quere ir lendo no chat algunha cousa que lle vai parecendo. Podo ir pensando, pero vaya, non podo ahora ir saltando de tal en tal, pero quedan apuntadas. Se queredes meter preguntas, metede, que xa me encargo eu de comentalas. E logo supoño que vos estaréis preguntando, pero hai textos en galego, textos en inglés e textos en... no que seña. Evidentemente, xa sabemos que isto é un early access. Algúnas cousas van a estar como... co tempo iránse cambiando, pero supoño que aquí Sergio xa o dirá él, non? Evidentemente, entra dentro do normal nunha proba deste. Sí, no, sobre todo durante esta semana iremos facendo hotfix para ir actualizando todos os textos que ahora mesmo teñan algún problemiña, pero non, sen máis, non é algo que se vai a ser largo no tempo, vai ser durante esta semana ou como moita seguinte, xa iremos aproveitando para facer todas as correccións. Porque simplemente, bueno, sí, que en algún arquivo de Unreal pois hai algo que non entrou. Non é que non este traducido. Vale. Pois nada, seguimos aí entón co deseño, veña. Xa lle puxo todo a Constitución. Xa lle puxemos todo. Sí, a ver, pregúntame por... bueno, pregúntanos, non me preguntan a mí. Pinganillo. Pregunta polo chat se o Guardián é en plan tanque. Hai incluso alguén que pregunta se en plan paladín. Eu creo que paladín non. É así tanque, por decirlo así, de... Bueno, ten un pouco de habilidades de control, me parece, tal, ¿no? Sí, é un tanque, pero bueno, sí que logo, bueno, máis adiante no xogo temos clases avanzadas e aí sí que podes elegir unha cousa máis parecida a un paladín, digamos.
Vale, Isto sí que é unha pregunta que sempre me interesou sobre The Wildlanders. É un bo xogo para iniciarse nos RPG ou crees que é algo un pouco máis avanzado? Non sei se me explico, non? Crees que... É un pouco mestura, porque sí que é verdade que pensamos un sistema de combate que é sinxelo, no sentido de que, bueno, é rápido, é sinxelo de avanzar, tampouco podes controlar todo con poucas... É dicir, as estadísticas e todo eso, as armaduras, bueno, eu creo que como que son poucos elementos que tens que estar atento, pero a vez intentamos que fose bueno, profundo de entender cada uno. Entonces, bueno, sí que digamos que eu creo que sí, que é sinxelo para empezar, pero bueno, sí que obviamente hai unha parte de lectura de acostumarse ao sistema que, bueno, que eu creo que é inherente a todos os RPGs. Bueno, eu, se queredes que comente un pouco a miña decisión de stats, metinlle o máximo que podía a Constitución para ter máis vida e aguantar golpes. Metinlle 3 puntos en forza para dar un pouco máis de, non sei, de caña nos ataques. E logo metinlle 2 puntos na vontade para reducir un pouco os enfriamentos. Un pouco esa era a idea detrás desta distribución. Por dicir algo, nos estás sí que o trasfondo cambia un pouco o que podes facer ou non. Neste caso, por exemplo, pusiste os puntos en Constitución, creo, non sei, ahora mesmo non me recordo, pero creo que no caso dos celtas teñen un punto máis, creo que en Constitución, de feito. Pero bueno, ou creo que é estándar no caso dos humanos, en será. Pero bueno, sí que intentamos sempre que según a orixe que escollas, os stats cambian un chisco. E cambia tamén algún o equipo inicial, creo, ¿no? No, eso seguro. Entón é realmente importante escoller, non ben, pero sí que pensalo un pouco. Sí, darlle unha volta e intentar, sí, un pouco... Vale, pensar ver como quero xogar. Bueno, agora chegamos, vaya, non sei como desactivar isto da interfaz de Steam, pero bueno. E agora chegamos á última parte da creación do personaxe, que é o de poñerlle o nome, a voz e o pronome, que é unha cosa que eu creo que non teñen tantos xogos. Aquí supoño que estades buscando, evidente, en estes tempos máis que nunca, non? A inclusividade de todo o mundo, non? Quero dicir, no xogo, que se sinta atraído e que poida sentirse ben. Sí, pero é curioso porque por un lado sí, pero por outro sí que ten un poquinho máis no sentido de que tenga a gracia de que sí que, bueno, voy a intentar non ser tampouco moi, pero digamos que obviamente son constructos que agora temos, pero que non necesariamente existían na época celta. Que é algo que cando buscas temas de, obviamente, que temos agora de sexualidade ou de xénero, non eran, obviamente, iguais, porque esos son constructos que fai aí 2400 anos, pois eran distintos, non? É algo co que gustanos xogar tamén na parte na que viaxas á Idade Media, porque é curioso, porque sempre temos un pouco a idea coa historia de que todo foi como para diante, e que, sabes, é que o ano 1 e o ano 1000, pois o 1000 é máis moderno e depende no que, pois foi para atrás. É algo que nos gusta xogar neste xogo moito co de poder, bueno, facer un pouco esos contrastes. Eleximos tamén voz, non? Por aí. Sí, hai aquí como 5 voces estou contando. Non sei canto se vai estar escoitando, pero bueno, sí que temos aquí como un espectro de, por decirlo así, de máis grave a máis agudo, non sei como decirlo. A mí non gusta a do medio. A do medio, esta. Sí, non sei. Cando xoguei eu escollín esa. Creo. Pois escollemos esta. Non lembro moi ben. Bueno, quedaría escoller o nome do personaxe e o pronome e xa estaría. Metemos un nome al... O que queiras, Inás, o que queiras. Podes incluso deixalo así. Pois deixámolo como nos saliu. Podemos bautizalo co nome con que veo de serie.
Ele. Que cada un se sinta que cada un identifique a nosa personaxe co que se monta o seu headcanon e empezamos. Ben, isto sería os primeiros pasos do xogo, non, Sergio? Total e absolutamente. Bueno, supoño, pregunto eu, estarás un pouco cheo de ver este inicio, non? Entendo de... Bueno, xusto os vídeos de inicio son algo que engadimos neste último mes. Co cal, bueno, polo menos estes vídeos teños visto, porque moito, pero máis como a correccións que dentro do propio xogo. Pero sí, en canto acaben en PC o barco é algo que non conto as veces porque... Bueno, o chat creo que non escoita, nin nós realmente estamos escoitando o xogo. Non vos preocupedes porque non é que sexa exactamente un fallo, non, Dinaf? Creo que non se podía... Non dábamos subido máis o volumen. Bueno, pois aí invitamos a probalo vos nas vosas carnes o xogo e ver como vai o son. Non vos preocupedes, ten son o xogo, non? Exactamente. Por curiosidade, preguntan por aquí, porque é unha boa pregunta, verdade? Compensa vela. O prezo está fixado ou iso xa non depende de vos? Grazas, non? Preguntan por aquí. Sí, o prezo ahora mismo sí, está en Steam ahora mismo, creo que son $35, creo que 35 euros, creo que é. Xusto esta semana está de desconto por o tema está rebaixado por o lanzamento dos idiomas, das linguas. Bueno, creo que é un bom momento además para probar, porque además todos os sitios onde estou estes días sempre digo o mesmo, que toda a xente que o instale e o poña en galego, mellor para as estadísticas. Efectivamente. Outra cousa tamén, por se alguén dubida sobre todo isto, o xogo queda para sempre, quero decir, non é que mercades os early access e logo teñades que comprar o xogo. No, claro, sí. Por se alguén dubida ou alguén non está familiarizado cos early access, que eu entendo que moita xente mellor nunca xogou un acceso anticipado, non? Pensa que o xogo está, non? O xogo vai estar o día de mañá, non vai notar ningún cambio na biblioteca, nin nada, simplemente... Nada, simplemente que o xogo agora mesmo poderá xogar ata o final do primeiro acto e cando este ao final, pois é como que se desbloquea automáticamente o resto do xogo. Bueno, facendo un pouco de resumo, estamos hoxe en directo con Sergio, con Mars, con Dinaf, comigo, Charlie Pereiro, aquí na canal de Twitch en galego, pois vendo un pouquiño esta estrea de The Waylanders, a súa estrea, bueno, a estrea do galego en The Waylanders máis ben, que pouco a pouco avanza, pouco a pouco está a piques de saír, e o que dicíamos ao principio, pois sobre a primavera, máis ou menos, non? Entendo mes arriba, mes abaixo, supoño que máis ben mes arriba, que nestes casos as cousas nunca saen antes de tempo, sempre saen, bueno, imos pensar que na primavera deste ano 2021 pois teremos The Waylanders definitivamente, pero de momento, pois xa para nós é unha boa nova ademais, contar co galego xa na maioría, ou polo menos nestes primeiros textos, non? Que podemos iniciarnos. Así que nada, Dinaf, como vai por aí a cousa? Deixademe ver unha cousiña. Nada, que estamos aí a ver se conseguimos, non? Un pouco de audio... Sí. Bueno. Vou repasar, mira, xa que temos aquí este momentiño, algunha pregunta que nos dixeran por aquí. Bueno, preguntaba antes da documentación, non? Ya que preguntaba da documentación. Onde vos documentastes? Quero decir, tivestes, bueno, directamente, esa pregunta sí que tampouco a cambiamos. Sí, non, foi un pouco mestura. Por unha parte, tirei moito de André Penagraña, que é un historiador que está no Concello de Narón, que é unha persoa increíblemente amable, moi co tema celta en concreto é posiblemente unha das persoas que máis sabe, pero ademais digamos que é moi entusiasta e moi fácil, conseguir que durante todas as horas que exprimimos facendo preguntas e facendo atendeunos a partir de, el tamén deunos un montón de documentación, de arquivos, apoiarme moito nel no principio. Sí que é verdade que o xogo como historia fantástica que é un pouco, digamos que logo tomamos un pouco o camiño que quixemos un pouco coa historia, pero sí que fixemos ao principio un traballo, de ler moito e
Para mí, además, foi unha época moi bonita, porque a verdade é que había hai lendas que para mí foron, bueno, todo un descubrimento, porque xa non é o celta en sí, senón toda a parte do cristianismo que claro, cando ves as lendas realmente como que atopas aí unha mitoloxía cristiana que é moi curiosa, porque, claro, destas lendas do paganismo que logo reciclaron eles, puxeron santos por ali e por alá para que eso encaixase un pouco co seu, e quedaron unhas lendas moi curiosas. Outra, claro, pregunta, o mellor falamos do xogo, pero o mellor esquecemos unha pregunta básica, non? Que de que vai The Waylanders, non? Por se alguén tamén o quere, pensa, vale, vou mercar este xogo, pero de que carallo vai, non? De cal é a historia do xogo? Non, Sergio? Sí, un pouco, bueno, Waylanders, digamos que a pedra fundamental do inicio é o Lebor Gabalerén, que é unha lenda que, bueno, é un libro digamos, da lenda fundacional irlandesa, que é moi gracioso, foi das primeiras cousas que fixome muitísima gracia cando estaba documentándome, que é unha lenda irlandesa que di que que é así, non é que este a inventar, o sea, os irlandeses oficialmente a idea a nivel mitolóxico é que fundaron a súa illa uns galegos. Co cal é gracioso porque posiblemente a historia máis épica no que uns galegos están involucrados non é nosa. Que é do máis galego que hai, que é o que veñan os de fora a decirnos o que temos maravilloso, que é moi típico. A min chamoume moitísimo a atención, foi un pouco esa base, non? Entón, o Lebor Gabalerén o que di eso, que o fillo de Breogán, que Iz, pois foi a ver, bueno, os Tuatha de Danann, os seus deuses, foi a coñecelos na illa de Irlanda, e aí, digamos, o primeiro momento que é o que está vendo ahora mismo no xogo, estás no barco, lendo hacia Irlanda a coñecer os Tuatha de Danann. Estamos, como dicías, non? Vendo os primeiros intres dese xogo, que son unha serie de diálogos, non? Un pouquiño de típico, non? Tamén nun xogo, non? Presentación. Nese sentido, eu creo que tampouco hai que romper demasiadas veces os esquemas da xente, non? Primeiro un pouco de editorial, un pouco de introducción, un pouco de situación, non? Neste tipo de xogos. Non ven mal. Atopachedes tamén inspiración para o que ven sendo o imaginario e a estética do mundo dos persoaxes? Perdón, que estaba haciendo ahora os textos en inglés, estaba distraído porque estaba atención por qué. Pero, perdón, repite a pregunta. Nada, preguntei así se atoparades documentación tamén para axudar pois co imaginario do arte do videoxogo e dos persoaxes e o aspecto e a estética. Sí, a verdade é que en xeral foi un pouco, aí fixemos un pouco de todo, non? Intentamos ver eso un pouco as propias, bueno, o que hai de roupa celta e tal, que tamén André tiña moito ilustrado. Por a outra banda intentamos facer un pouco, porque, por exemplo, nas lendas, por utilizar un exemplo claro, por exemplo, os moures, que nos puxemos moures, pero realmente nas lendas galegas son mouros e mouras, e realmente funcionan nunhas lendas como unha raza separadas, noutras como unha raza conxunta, pero estéticamente, por un lado, os mouros son como pequenos e escuros, por outras, mouras son brancas e loiras, bueno, un pouco aí había a mestura, non? Entón, intentamos facer un pouco pois co todo ese tema como que tiñan en común era o oro todo o rato, pois intentamos facer a partir dese patrón pois crear toda unha cultura en base ao ouro e o subsuelo, que as dúas cousas que tiñan toda esa raza, non? E todas as lendas sempre en común, sempre había ouros e tesouros polo medio e outras dimensións, temas de mundos paralelos. Falabas dos textos en inglés. Claro, entendo que parche de día 1, non? Sí, supoño, si non sei agora mesmo, si que es todo isto, sí que debería non haber problema, pero non sei se
Logo se podes ir a opcións a mirar se está... No, a primeira parte, hasta que non pasas do primeiro xefe, a maior parte dos diálogos está en inglés. Eso xa o comprobei este fin de semana. Vale. Bueno, pues o mirar aí despois. Pois as cousas do directo, non? Hai un pouco de testeo que ao final, como sempre dicimos ao final, é un early access. Isto xa sabemos que sempre todo. E os que xogan os early access veredes que cambian moitas cousas ao principio. Eu entendo que os que xogaron cando saliu o early access, Sergio? En xuño. En xuño. Entendo que o que xogue agora, imagínate que eu xoguei en xuño e non volví a tocar o xogo. Entendo que vería bastantes cousas novas. Sí, notas un cambio brutal, sí. Entón, iso, o ritmo de early access. Seguimos entón vendo a Dinaf así como avanza un pouco. Sergio, se queres, veite comentando o que vexas, non? Sí, bueno, o que comentaba un pouco antes, sí que fixemos un pouco a idea do árbitro deste barco, un pouco o barco de Iz, do rei neste momento que está lendo Irlanda. Intentamos un pouco que se notase como que ese era un rei, digamos, bueno, que intentaba facer que todas as razas tivesen como a súa cabida no barco e que a visita é como moi plural, non? Ten, por exemplo, o barco realmente moure, pero ten el como un regalo da raza, como, digamos, aos reis celtas, como un recoñecemento. Bueno, é un pouco eso, intentamos sempre que, bueno, que os personaxes os defina tamén o entorno, non? E o como se comportan. E unha cousa curiosa tamén de que fíxome gracia un dos primeiros comentarios que tivemos en Steam, que era que o fillo de Iz, que é Lugaid, que é de orixe exipcio. É gracioso porque tivemos xente que fixo nos comentarios un pouco desagradables de home, pero se é celta como vai ser negro. É gracioso porque a lenda original Iz está casando con Escota, que é unha princesa de origen egipcia. O sea, curiosamente, xusto neses tanto na raza e aspecto de Lugaid como da súa nai fomos especialmente respetuosos coa lenda original celta, o que é curioso. Cale, fora dese feedback, non? Un pouco absurdo do que dicía, que se como sí, pero bueno, toca porque é o que hai. En xeral, claro, digo, non dá un pouco de vértixe esa exposición global, non? Internacional, porque ao final un videoxogo destas características cando sae realmente pa todo o mundo, non? Non sei como vai sendo ese feedback, non sei se tedes un pouco de decir, joder, que isto xa, claro, está para todo o mundo, non? Claro. Debe ser un momento curioso. Sí, eu creo que ademais nos early access, que tes ese momento de que obviamente ao principio tes moitos erros e tes unha exposición, bueno, alta e tes que facer moitos arreglos e xa non que acabamos de dicir, incluso na propia historia, pues, xente que vai opinar e vai te dicir, pues, xente que vai estar moi de acordo coas túas decisións e xente que vai estar completamente en desacordo. Eu creo que hai facer un pouco unha lectura moi, bueno, moi profunda ao principio de saber que tes que coller para mellorar o xogo e que tes que un pouco pois meter nese caixón de opinións absurdas. É un pouco eso, un pouco a parte máis importante, pero sí, é unha avalancha ao principio de moitas opinións. Bueno, nada, seguimos avanzando aquí nesta, podemos chamala realmente prólogo, non? Do xogo. Sí. Vamos, eu en principio non me vou a parar moito agora cos diálogos. Entón, creo que con este último diálogo xa podemos pasar a seguinte parte. Fora diso tamén, algunha xente, bueno, vedes que hai diálogos tipo RPG, podemos escoller opcións, non sei que impacto, bueno, sei, pero que impacto teñen estas opcións de diálogo, Sergio, no xogo? Agora, as do principio, normalmente non tanto, porque teñen, digamos que no principio simplemente, bueno, un pouco como queras ti facer, non, ese inicio e as preguntas como queras ti aproximarte aos persoaxes. Pero ao longo do xogo, digamos que sí que puxemos momentos que sí que son claves na evolución dos persoaxes e incluso na súa final, máis adiante. A ver, entón Dinaf xa podemos avanzar, non? Dis de
Estamos a Sí, piques. agora sí. Bueno, Agora sabedes. volvería o Que pasou camarote. ata agora? Que pasou ata agora? Sí, sí. Nada, hasta agora o que foi pasando foi que, bueno, os personaxes se van presentando, vas vendo un pouco cal é o plantel, o rei, a súa relación co seu fillo e tal, o fillo que todavía non é suficientemente maduro como para ser o próximo rei, e entón o pai pues, acaba de botar un pouquiño de bronca, digamos. Bueno, a máis do galego, que saibades que tamén se incluíron, esa memoria non me falla así de memoria, vou falar castelán, alemán, francés, ruso e chino simplificado, creo, Sí. así de cabeza. Non sei se me colei algún, pero creo que Creo que esos son os son 7 agora mesmo en total, contando galego, co cal Bueno, galego e inglés, pois sí, entón tal. Entendo que isto, quero dicir, responde tamén a un interés, evidentemente, entendo, de internalización económico. Quero dicir, podes sacar un xogo destas características sen ruso e chino, por exemplo, porque a xente dirá, como non outros idiomas? Por que chino e ruso? É polo brutal nivel de xogadores que Sí, hai é o nesta... mercado nese caso. Sí, analizas un pouco, ves onde gustan os RPGs, onde podes ter un público. O Kickstarter para esos tamén é moi bo, porque ves o filtro de quen está entrando, quen está interesado. Eu creo que sí, en ese caso tanto os chinés como rusos son obviamente son dous linguas moi que teñen moito peso. Bueno, empezamos a repartir labazadas, ¿no? Como decimos por aquí. Temos primeiro os centros de acción. Seguimos Sí, agora temos aí que sacar aquí un señor que está sendo aplastado por un tronco, pero non antes de coller os tesouros dos inimigos. Eso nunca... Luteamos como cast, ¿no? Hai prioridades na vida, Sí, se moito. Evidentemente. Pero vamos, este é un dos motivos polos que eu collo en Guardián agora ao principio, e é que no equipo que temos ao principio está bastante variado, hai bastantes clases cubertas, pero as únicas que non tes ao principio son Guardián e Pícaro. Sí. E eu diría que a que máis tardas en poder ter é Guardián, porque Pícaro pode... O sea, digamos que os dous seguintes personaxes, digamos, nos 3 primeiros personaxes que consigues, un podes escoller si é... bueno, non sei se isto se considera spoiler, pero bueno. O segundo podes escoller si é Pícaro ou explorador, e o terceiro é o que é cando por fin podes ter, digamos, o primeiro Guardián, que non sei se ti. Sí, un pouco aí a cousa é que o que engarimos un pouco aí para tal é que a primeira clase especial que recibes si é un Guardián con feiticeiro, por decir algo, sí que é tanque o primeira clase especial que recibes, que é un Afomore. Co cal, como fixemos o equilibrio, foi así. Sergio, cal é a clase favorita do director creativo do xogo? Pois non podía decirte a verdade, que a verdade é que eu sempre fui fun de tanques toda a vida nos xogos. É moi habitual coller Guardián, pero no xogo, no noso, gustame moito coller o guerreiro, porque ten unha habilidade de facer agarres e pode facer así uns lanzamentos ao pressing catch así de, sabes? Que fai moita gracia, e como o tanque logo cúbreme delva, pois, bueno, tiro un pouco polo guerreiro nese caso. Entón dirías que hai unha clase máis fácil de xogar e unha máis difícil ou están todas equilibradas? Bueno, eu creo que depende un pouco de tal. Sí que, home, ao principio, sobre todo, é certo que quizá a clase de explorador pola, digamos, ao tema do arco, o ter distancia, a vez non ser mago, pois daite un pouco esa facilidade, non, de poder manterte lonxe e non ser moi feble. Pero bueno, ao principio, realmente ao longo do xogo non, ao longo do xogo eu creo que equilibrado, sobre todo chegar ás avanzadas, porque aí tes moitas opcións. Pero bueno, como en ese momento xa tes todo o equipo e podes equilibrar con eles, eu creo que non hai unha mala decisión realmente na elección de clase inicial, simplemente un pouco o gusto. Intentamos facer un sistema
que o xogador pudiese adaptar a súa forma de xogar ou que lle gustase o xogo. Por eso o que dicíamos antes, ¿no? Que ti podes facer un guerreiro full inteligencia. Bueno, podes, porque se o que queres é xogar desa maneira, vamos a intentar que o sistema adaptese a ti e non que teñas ti que adaptarte ao sistema, digamos. Estamos vendo aquí. Oye, pregunta técnica o mellor, ¿no? Alguén que está no chat, pues pregunta. Que non preguntaron directamente, pero mellor interesas, ¿no? Se son programadores, diseñadores e tal. Que motor usastes para Unreal. crear Unreal Engine, ¿no? Sí, Unreal Engine, que a verdade que, bueno, estamos moi contentos e eu creo que foi unha boa elección. É unha decisión de quero decir, é algo que pregunto dentro do descoñecemento, ¿no? Absoluto a hora de crear un xogo. É unha cuestión moi difícil elexir un motor ou outro, o sea, pecha, abre portas por igual. Sí, o sea, obviamente é unha decisión moi importante, sí que no momento, recordo, a ti no noso caso foi Unreal ou Unity, puxéronse encima da mesa as opcións, deixei a decisión final en manos de Miguel, que é un dos socios e o xefe de programación, e obviamente pues, optou por a que el considerou mellor, pero sí que, bueno, non é baladí, digamos, sí que nese momento, pues, obviamente sí que logo, pues, bueno, tes unhas as ventaxas ou outras. Bueno, xa estamos entrando nun verdadeiro grupo de heróis, non? Heroínas que están aí xa traballando arreo para sair adiante deste roteiro. Sí, a me gustaría me sinalar unha cousiña que hai pouco uniuse a noso primeiro compañeiro e deixounos escoller a súa clase. E, bueno, neste caso, pues, entre feiticeiro e curador, puxenlle feiticeiro. Foi o druida o que se nos uniu, por certo. Sí. Sí, é unha cousa que quixeron facer o de seleccionar a clase cando os coñeces, precisamente por o que dicías antes, que ti cando creas, normalmente vas a querer que os teus compañeiros complementen o que ti eres. Entón, queríamos que logo tuviese esa opción sempre de elexir un compañeiro que pode ir contigo e complementarte en base ao que prefieras levar, que te caia ben ou que sexa. Quer dizer, se alguén prefere levar a Amergin porque gustalle máis o persoaxe, pois que poda, se elixiu feiticeiro, bueno, pois que para que non sea a mesma clase que a él, pois que poda elixir curador. E aínda así, o tema das avanzadas fai que cando chegue ese momento pode elixir unha clase distinta para él que tamén para que sea distinto. Co cal, bueno, sí que intentamos que fose que nunca tivese ese problema que a min pasaba moito no Dragon Age, que igual eu iba e eu levo o tanque, e logo, claro, cando estás facendo a selección de grupo, pois acabas levando pois algún persoaxe que non te gusta moito ou que non é exactamente o que levarías se tiveses unha elección libre completamente, que é o que intentamos. Vale, agora pasou unha cousa que foi que como cumplí unha serie de obxectivos subín de nivel, entón agora estou distribuindo os 3 puntos que me parece que se consiguen en cada nivel cando subes. E ademais vou a distribuir, ostras, este está sin distribuir un momentiño. Ademais vou a distribuir as habilidades porque me parece que podemos desbloquear agora unha habilidade. Sí. Vou meter un pouco de constitución para que aguante un pouco. Entón agora, pois, vedes un pouco cal é a pantalla de habilidades. Digamos que agora polo menos, despois non sei como evoluciona coas clases avanzadas e tal, pero agora temos como 6 habilidades que se activan e 2 pasivas a escoller. Unha de stat, de subirte 2 puntos a un stat, que cada clase pois ten a súa, no? O feiticeiro inteligencia, non me sale. O curador vontade, o guardián constitución, o guerreiro forza, o explorador percepción e faltanos o pícaro que sube axilidade. E podemos escoller pois unha vou escoller esta de aquí, que é unha área así que fai dano aos inimigos. E coa guardiana creo que vou escoller esta de aquí, que é outra área tamén. Solo que mentres que o mago pon unha área nun sitio que el quere, a guardiana pois pon é ao seu redor. Ainda que tamén podría coller a de provocar, non sei moi ben.
cal vai millor neste momento. Aí Vos que se decides? O que digaste aí que son o mestre de Eu ceremonia vexote real. moi experto agora mesmo. Eu xa creo que Mira, Esas 13 horas non se xogan soas. Bueno, vou a poder provocar. Bueno, non teño nin- falando de horas, Sergio, unha pregunta que- mellor, o Early Access, non, acceso anticipado, cantas horas crees que pode votar unha persoa, máis ou menos, Sergio? Canta historia hai aí ou a que compre canto pode votar? Depende un pouco bueno, a cantidad de tempo que pasen nas secundarias. Eso, agora mesmo, realmente, se te digo a verdade, non sei exactamente cantas horas podense xogar no early. Sé que son, bueno, máis de 10 ou de 12 segurísimo, pero non agora mesmo non sabería decir exactamente cantas, sobre todo por lo que engadimos de contido todos estos meses. A ver, por certo, as miñas 13 horas teñen algo de trampa que eu repetín esta parte un par de veces, Claro. No, pero casi todo o mundo, porque queres facer varios personaxes, queres ver os vídeos de inicio, ao final repítese bastante toda esa parte. Moi ben, pois seguimos avanzando aquí no xogo. Si preguntan Ui, por acaba- aquí, poderase lootear a Catedral de Santiago? Enteira non. Roubar o códice, non? O códice Robar do Calistino, cepillo. outra vez. Falaban de roubar o Botafumeiro. Pero para roubar o códice haberá que meter a clase de electricista, ¿no? Como? Que roubaron o Botafumeiro? No, de roubar o Botafumeiro. Vale, No, hostia, estaba flipando, hostia. Era boa esa, Bueno, vale, moi ben. Vale, ben xogado. Pouco falta. Buf. Alguén, eso sí, pregunta que eu sei que alguén do trailer ás veces está, porque me chegou a morcego varias veces a pregunta, vale, non? De, maravilla. a catedral está no Early Access? Eu sei que non. O sea, non sei se vai estar, pero de momento non está. O sea, que vai xe hoxe non vai poder ir a Santiago medieval, vaya. Non, Santiago estará no xogo final, pero sí que, digamos que ese intre no que viaxas a Idade Media é exactamente o fin do Early Access, co cal digamos que podes explorar a fondo a parte celta do xogo, pero non poderás avanzar a Idade Media. Queremos guardar toda esa parte para o final. Podemos ir adiantando. Como, bueno, sei que a construción desa catedral ten un pouco de historia, non? Que contastes con colaboración externas, de estudio e tal. Se queres falar un pouquiño, non, dese tipo de historias. Sí, a verdade é que foi, bueno, como obviamente a catedral iba a ser un elemento importante. Pasou tamén coa Torre de Hércules fixemos tamén unha parte, digamos, que, bueno, que non se tratou como o resto dos modelados, digamos, do xogo. Digamos que isto pues, foi unha mestura de que, bueno, a cidade de Santiago sí que fixemos todo a nivel interno e logo a catedral foi, bueno, un rapaz que fixo que tiña unha recreación da catedral románica que a que queríamos nós, pero que non era válida por o xogo, digamos, por como estaba feito, pero sí que empregamos esa base que tiña él, e logo con uns colaboradores que temos tamén de Estados Unidos que fixemos toda a parte de esculpido, e logo, bueno, foron uns meses empregados na catedral porque, bueno, temos que bueno, é un asset especialmente importante. Bueno, pues alguén pregunta ou quere saber, foi Anxo Mizán, non? O que estivo... Sí, perdón. Por aí, non digo por ti, vaya, digo en xeral, recordando nomes e tal. Por certo, tamén, por se a quen vos interesa estas cousas, non? Quen está detrás de cada cousa, tamén sabemos, ou se confirmou, ou fixose oficial, non? Que Ramón Méndez, Alba Calvo, máis outro que non me sae agora de na memoria o nome, que son moi malo o nome, pero podo miralo nun momento, estiveron detrás da localización, tanto o castelán como o galego. É dicir, vou bueno, dicir que Mando Moreiras. É dicir que nese caso poderíase dicir incluso que estive dentro da localización en xeral, porque Ramón realmente foi un pouco a persona que me
apoiei todo o tempo para tamén ter o contacto coa xente que fixo en ruso, en alemán, digamos que, bueno, todo o tema de localización agora mesmo non, vamos, non podería ser posible sen Ramón, porque, bueno, porque, claro, como todos sabemos, é especialmente bo no seu. Estivo coordinando, bueno, Ramón é unha lenda aquí na localización na península, pero bueno, decía, el Fermoreiras, Alba Calvo, servidor, e tamén co apoio de galego das alumnas, Mariña, que a temos por aí logo, creo que mellor podemos falar con ela tamén un anaquiño así cara ao final, e tamén aquí de Maru, non? Según o nome de Twitter, non teño apelidos aquí, non teño chuleta, non? Pero bueno, logo falamos un poquinho con elas e tal ao final para facer algunhas preguntiñas sobre localización e sobre estas cousas que eu creo que é sempre moi interesante, non? O tema porque ao final é algo imprescindible no xogo, para min, o da localización. É unha boa localización, fai bo un videoxogo realmente, o sea, todos... No, totalmente. Máis cousiñas por aquí, vamos ler, vos tú lendo así pois un pouquiño o chat, non? O que nos van dicindo. Pero vaya, graciñas, primeiro, dar grazas aos... Bueno, tivemos algún pico de máis de 50 espectadores, co cal é unha maravilla, como sempre digo, e sobre todo lembrar unha cousa importante. Twitch en galego, xa sabedes que temos a nosa gran petición aí sempre de poder por o idioma, a nosa lingua, a hora de streamear, porque de momento estamos utilizando pois algúns en portugués, outros español, outros others, non, outros e tal. Nos aquí, como sempre, dicimos que molaría que pinchedes na opción de... que firmedes, a petición para incluir o galego. Por suposto, eso desde galego internacional, pues tedes o portugués e tal, hai idioma, non cada quen aquí, no sentido do reintegracionismo, pues supoño que un debate, todo isto que xa coñecemos, pero bueno, a nos gustaríanos ter o galego como tal, con nome, non? Con esa grafía, esa sotaque, pues aí adiante. Firmade, sempre firmade, aquí pedimos así, rezamos para firmade, que pronto chegaremos aos 1000, faltan 55 votos. 55 só, comentarios hai unha chea, ademais, é dicir, o apoio a verdade está sendo bestial, pero oxalá ter algo que se nos escoita ali arriba na cúpula de non sei, de Twitch, non? Do Twitch, sí. Xa vin por aquí que firmado, moitas grazas. Graciñas a todos, de verdad. Eso sempre é un... Pues, tal. Creo que en Xebre, non? Creo que foi creo que o proxecto de Enxebre como tal, a petición de Enxebre Gamer, pero vaya, que ao final é de todos e todas, vaya, porque todos queremos ese objetivo, non? Eu creo que parte do Twitch en galego, parte da historia é que o día que consigamos iso, creo que podemos pechar o chiringuito. Podemos dicir, vaya, acabou, pechamos o disco, pechamos... E acabouse. Acabouse, xa, non ves? Nunca habremos utilidade. Nada, aquí estamos, xa sabedes. Iso é unha invitación, en realidad, encuberta para que vos pasedes polo Discord de Twitch en galego, que hai un movimento enorme, de verdade, o que hai que estudalo. Eu xa teño falado con moitas persoas sobre este tema, de a cantidade de xente que se foi incorporando, sexa en YouTube, sexa en Twitch, a cantidade de xente nova que está creando contigo en galego na nosa lingua sobre videoxogos e tal, é unha auténtica pasada, unha auténtica barbaridade. Só dicirvos que vos animedes a iso sempre, que entredes, que non hai timidez, que non nin preguiza, non neste sentido, que fagades cousas, que aquí en Twitch en galego sempre eu creo que a xente pues, estará aí para apoiarvos e para darvos unha forte aperta, non, no caso de que fagades. Así que aquí estamos todos. Quero meter un disclaimer porque hai un compañero meu polo chat dicindo que eu invito unha cervexa todo que firme. Creo que o meu bolsillo non dá para tanto, pero bueno. Estamos aí. Todo se falar. O día que sigamos, pedimos, non sei, xa veremos, a ver se podemos pedir algunha subvención, non? O algo, a ver se nos dan aí tal con as cervexas. É curioso, ahora que mencionas que o mismo que dicía ao principio o de por Waylanders en galego cando se xogue, porque claro, no noso caso é parecido, que Steam non recoñece o galego como unha lingua, co cal realmente tes que descargas o xogo en castelán e logo activas no xogo a opción de galego, pero non ten esa opción de base no xogo, porque Steam non o ten recoñecido como tal. Xa pasaba cos outros xogos, tanto con Bullset como con Arca, era o mesmo, tiñas que seleccionarlo a nivel interno. Por eso digo que a nivel estadístico sempre é bo que vexase que a xente xoga, porque é a única diferencia que realmente fai que as empresas cambien esas cousas. Cando vexan que o galego, pois xogase máis xogos en galego que en húngaro, pois activarán o galego. Só atenden sí, no, para ben e para mal, no caso das empresas tan grandes como Twitch ou como Steam é puro número. É dicir, claro, les vale outra cousa.
En Twitch en galego, polo menos aquí en Twitch, cando ves que hai mil firmas e tal, dis, joder, pois xa que puxeron, por exemplo, o tema do catalán, creo que sí, o catalán si está xa aceptado en Twitch, Sí. pois unha lingua oficial, non? Neste caso, con recoñecemento do Estado, con tal, pois que menos, non? Que estar aquí nunha plataforma que ademais o iso, para eles, que non é que ademais isto é algo importante, que nós evidentemente querémola, pero non é que pidamos a localización, simplemente poder por etiqueta de galego nas nosas transmisións, que xa sería un primeiro paso, a localización. Agora algún día chegará, pero vaya, este é por unha palabra para eles, non simplemente que nos deixen ubicarnos. Así que nada. Seguimos aquí, non? Lume, Area... Sí, agora o tema é que ven o primeiro boss, entón voume curar un pouquiño. Bueno, importante. Está recuperando. Imos ver en directo primeiro vos que é, supoño, espectacular chegar un vos aquí. Graciñas, non? A Valeiros, por exemplo, que firmou, que pon aquí tamén feito por firmar, pois agradecido. Bueno, feito ou iso ou entrou no Discord. Non o sei, pero grazas polas dúas cousas ou por unha delas, da igual. As dúas axudan. Si poderes facer as dúas... Grazas a todos e agradecementos. Non hai ningún problema nese sentido. Vale, pois vamos a... Vamos a por ese xefe, imos. Aquí como non temos o son así, como o son do xogo, claro, cando quedamos aquí con un silencio parece que estamos en misa, non? Pero en realidad estamos aquí todos vendo... Nos metemos xa na batalla, claro. Que igual era interesante ver aparecer o xefe, inda que só fose así polo de... Sí, eu quero velo, Hombre, tens que pasalo. O sea, como fracaso no primeiro xefe despois de 12 horas. Sí, igual morro unha vez ou así, pero, buah, que espero... Uf, que non teño un guardado. Espera un momento que teño que solventar iso. Uf. Ollo que se complica a cousa, non? Aquí. No, a ver, non ten maior... Non ten maior problema porque o fago agora, pero... A ver, preguntan polo chat. O de romancear, que? A ver, podemos namorar no xogo? Sergio. Por lo de agora non, pero sí que a idea é que no xogo final temos vale, que estaba aquí o pobre, estaba Zorzamo que necesitaba saber este dato, que se lo preguntó como varias veces. Sí. Pero sí, precisamos amor. Sí. Din por aí que está moi guapo o boss e que tes que gañar a primeira, Dinaf, que senón... A min mólame sobre todo, eu quero preguntar se a xente que dice está moi guapo o dice no mesmo sentido que a Moura, que é máis atractivo do que imaginaba. Quero preguntar eu eso, pero non sei se estou guardando ben. Que está pasando aquí? Non podes gravar durante o combate. Vale. Pois, vale, pois entón... Efectivamente... Ou pronto ou tarde. Efectivamente, pois veña, a saco. Demóstranos esas skills de... One shot, aquí estamos. A ver que está pasando. Un momentiño que aquí hai un personaxe que non quere ir. Así da máis hype. Un home que matou a Deus seguro en casi todos os Final Fantasy non pasa nada. Isto está solucionado. Usa moito o modo pausa este que ten. Sí, porque se non hai encontros... Bueno... hai encontros que me custan se non abuso do modo pausa. Que tamén para algo está, ¿no? Pero sí. Hai encontros que o que cambia entre ter ben xestionado o equipo e ir mantendo así ollo na vida e tal, en as pausas, cando tocan e cando tal, e non facelo, a diferencia é brutal. Estes dous que están aí aos pés dan un pouco de medo. Porque están recibindo todo. Imagino que esti. Son os que teñen que facelo tamén. Claro, está. Sí. Vale. En fin, se queredes ver tamén, nos apoyamos sempre os streamers, apoyamos a todo o mundo, sempre, por exemplo, antes de nós, ¿no? Antes de The Wildlanders, antes de Twitch en galego, quero decir, por exemplo, estivo aquí Janavi Alfredo retransmitindo a súa partida de The Wildlanders, por se queredes, en diferido, ¿no? Botarlle, pois, unha ollada e ver, pois, outro gameplay, non sei que personas escolleu el, pero velo, vaya, que sempre está moi ben apoiar ao resto de como se diría, de selos de firmas que temos aquí na nosa comunidade.
Están valorando tamén moi positivamente que esa pausa táctica, Sergio, como sistema de combate, que a xente prefire a estar taquicárdica, como di aquí, co estrés. Sí, a mí, bueno, como xogador algo que sempre preferín, bueno, foi unha das cousas que xa desde o primeiro momento estivo pensado para ter. Tamén xa está dita frase, preguntando pola dificultade. Será este o Dark Souls galego? Será este o Dark Souls dos xogos de Galicia? No. Mentres non sexa o Cyberpunk, todo vai ben. Bueno, creo que o Pues conseguimos. nada, bueno, aplauso para o noso Dinaf, ¿no? Que estaba Sí, sí. medidísimo. El día que isto non hai que exagerar, isto tiña todo controlado no minuto 1. Xa pillou o guardián, Sí. pensando isto aquí non me vai tumbar nin de coña, bueno. As horas pagáronse ben, sí. Bueno, preguntan directamente tamén, é certo. Hai varios niveis de dificultade. Sí, hay, o sea, a idea que temos, bueno, que aparte sí que podemos mellorar tanto a dificultade que vai influir tanto no daño como na IA dos enemigos, bueno, sí que a idea que haya varios niveis, sí. O sea, eso neste momento non está todavía, ¿no? Ou... Non creo que non. E cal é o predeterminado que está agora mesmo? O que temos como, por así decirlo, como normal. Ok. Dinap Pro Player. Que por cierto, estiven a pensar que falamos antes de que faltaba a primeira misión, eso é porque, claro, porque non tes o xogo parcheado de hoxe. Pode ser por... Sí, vale. Pues, que estiven dando toda na cabeza é porque falta, pero hoxe está toda esa parte sí que está en galego. Vale, entón igual o que teña que cambiar a outra versión, porque eu tiña o que nos pasarades. Claro, entendo. Pues a actualización de hoxe estou seguro que sí que está no, todo... porque, por exemplo, a ver, o sea, bueno, si non vos importa que me salte esta escena ou é moi importante que se vexa. No, mira, yo que vexas, ti xoga como queiras. No, que sobre todo non hai... porque si pasamos a esta escena, a partir de agora os diálogos Sí. todos están en... Se o vades vendo agora, non sei se o temos en pantalla, pero se o vades vendo, os diálogos agora si están en galego. Unha vez pasas deste boss, Sí. pero non sei sí. se é... De feito, foi eso, cando dixestes iso, quedeime pensando, foi eso, que na última actualización entrou a primeira misión de Irlanda. Ah, vale. Preguntaba tamén, non, por aquí, Antón, cal era o xogo, non? De que videoxogo tomachedes referencias a nivel mecánico? Sí, bueno, sobre todo decir que a nivel mecánico un pouco mestura, porque sí que un pouco, bueno, en xeral o xogo referencial para o estudo foi Dragon Age, unha cosa que levei moi presente, a parte das formacións é propia, porque non hai outro xogo que o teña, e logo, pois, bueno, varios RPGs desa época, sobre todo tamén en temas de cámara, en temas de moitas cousas, como pode ser o Neverwinter Night 2, ou, bueno, máis xogos a nivel de un pouco a cantidad de clases e todo eso. Bueno, ahora sí que vedes, non, os diálogos en galego, como bueno, sen máis, non, quero dicir, o sea, estades vendo. Eso sí, vos desde aquí unha petición. Poden porse un pouco máis grandes o día de mañá? Podes incluir unha pequena opción de fonte para os que estamos medio choscos? Eso sí que estaría... Sí, temos aí o sea, sí que estivemos a falar varias veces do tamaño dos subtítulos, sí que temos, bueno, temos o tamaño. Sí que é verdade que bueno, que ao principio a nivel de lesividade está testeada, pero bueno, sí que obviamente os que en canto entra presbicia xa é un problema, así que... Bueno, pues están aquí falando. Outra pregunta me pregunto, chegará dobrado todo o videoxogo en galego en algún momento? Sí, eso vai pasar, sí o sí. Hai actores que teño na cabeza ya totalmente enfilados. Foi unha mágoa que un dos actores que tiña moitas ganas de traballar con ele outra vez morreu fai nada, que foi Antón Cancelas. Fui ahora xusto estes meses, pero porque era un moi bo actor.
A voz mítica dentro da nosa. Sí, Moi tiña guai. moitas ganas de traballar con el neste xogo, porque traballei en Arca xa con el. Pero polo demais bueno, hai determinados personaxes que teño moi enfilados que actor en concreto quero que sexa xa dende que empezou o primeiro momento digamos, dos primeiros bocetos de Waylanders, bueno, tiña xa, bueno, algúns moi decididos. Teño moitas ganas de facer esa dobraxe. Isto, claro, pregunto porque é probable que esa dobraxe non este o día da estrea, non? Senón que ao mellor chegue nun parche posterior, ou crees que chegará para a estrea? É a idea que cando este en Vale, castelán estará en galego, probablemente porque precisamente a idea é que o que fixemos con Arca, que ti fas esa dobraxe cos actores en castelán en galego o mesmo día, co cal ti tes a versión galego-castelán a vez gravada. Entón, Vale. a priori debería ser así. Genial. Hai unha das razóns, además, de que sempre todos os dobradores son de aquí, porque así podemos facer as dúas versións. O típico dúo, non? Sí. De tal. Dúas preguntiñas por aquí. Preguntan, está dirixido a algunha idade en concreto ou é para todos os públicos? Eu creo que máis ou menos podría ser, non? Para... Sí, a ver, aquí é un pouco de sempre. Eu creo que, home, o típico de, se tivemos que poner o típica marca de idade, eu creo que 13 polo tema de que, bueno, de que hai un pouco de como a guerreira celta que le vas agora que vai cun peito ao aire, veo que sei, pues, se queremos por esa limitación, pero eu creo que non é un xogo relativamente branco hasta certo punto, non ten obviamente violencia, ten un pouco de desnudez, pero todo é tratado dende un punto de vista moi natural, non, digamos. Non sexual, vaya. Claro, é que a idea é un pouco esa, non? Que de feito é eso, pues a guerreira celta que levamos leva un peito ao aire, pero porque para ela non é algo... De feito, o resto dos personaxes non fan mención en ningún momento, nin chames de atención, nin nada, porque non é relevante na súa cultura, digamos. Logo, deixa a que cheiraba pá tamén por aquí unha pregunta das boas, como digo, das complicadas, das que pode responder en nunha hora, máis ou menos, que é como ves o mundo do desenvolvemento en Galicia agora mesmo, se cambiou nos últimos anos, non? Mima. A ver, que o meu punto de vista é o sempre, por desgraza, é o mesmo. Realmente de fai uns anos que realmente sigue sendo un sector e non unha industria, porque non hai realmente un interese real das institucións todavía en potenciar que creza máis, digamos, para poder ter unha industria per se. O mundo do desenvolvemento hai moitísimo talento, hai xente moi boa facendo cousas, temos unha revista, quero decir, é que non é que non haxe interese en Galiza por os videoxogos, porque claramente aquí hai moitos locos facendo cousas, pero claro, eu creo que para dar un paso adiante fai falta, bueno, pues un apoio que non hai. Sempre poño exemplo, no noso xogo, o xogo vai estar en galego, e sai a catedral, e sai a torre, e sai a catedral nun año xacobeo, e pola parte da cultura, do Departamento de Cultura da Xunta non ibo, polo menos a todo agora non tivemos o mínimo interese, co cal, bueno, pues eso é un pouco reflexe, non? Bueno, pois temos tamén aquí de invitadas a dúas persoas que tamén traballaron neste proxecto, nesta localización, como dicíamos, que son Mar e Mariña, non? Creo, sí, Mar e Mariña. Andades por aí xa, compañeiras? Aí estemos. Hola. Hola, que tal? Hola. Boas noites. Hola. Boas noites. Que tal? Nada, é difícil ou é fácil localizar The Waylanders, non? Así como pregunta inicial. Mar, por exemplo, se queres ti empeza... Como foi ese proceso? Ou, Bueno, Mara, ti creo que... Vale, sí, pois, bueno, ten as súas cousas. É o noso primeiro traballo, digamos, oficial de localización, porque foron unhas prácticas que fixemos para a universidade. Así que foi unha experiencia moi guai, a verdade.
Mariña, ti como valoras, non, que a propia universidade, o sea, esta conexión entre proxectos, non, que vos leven realmente non a unha cousa imaginaria, senón a un proxecto real que vai ter un público real. Supoño que é algo positivo para vos, non, que vos anima a traballar arreo. Sí, agradecese moitísimo que haxa títulos propios como o do ETIB que nos permiten coñecer o sector da traducción, porque moitas veces na carreira quedaste con moi poucos coñecementos sobre realmente a que ámbitos podes aplicar a traducción e realmente iso, o audiovisual e os videoxogos e demais é algo que está aumentando. Sí que, bueno, apreciamos moitísimo a experiencia, que se nos permitan facer estas prácticas. Ademais, nós ao principio non sabíamos que era para The Wildlanders nin nada, fíxosenos unha proba a cegas. Aquí estamos, coincidimos que as dúas somos amigas, que levamos traballando en moitos proxectos durante a carreira xuntas e podémonos xestionar ben. Sí. Pero sí, vamos, agradecese moitísimo ver que hai saída unha vez rematas traducción, porque as carreiras de letras, bueno, xa sabemos a copla de sempre. Entón, sí, agradecese moitísimo. Cal credes que é o maior reto nunha localización para a hora de asumir un videoxogo, non? Cal credes que é ese reto que estáis sempre? A naturalidade, manter a esencia do xogo aínda que o pases a outro idioma. Nós, por exemplo, tamén tivemos a problemática da linguaxe inclusiva, que intentamos introducir dentro do que fose posible, porque ademais, bueno, non cheguei para o directo así nos últimos momentos, entón non sei se se comentou, que Emil, en principio, é un personaxe sen un xénero concreto. Entón, dependendo da personaxe, bueno, da persoa que o xogue, pois pode ser home ou muller. Entón, intentamos manter cousiñas dentro do que cabía, pois iso, sen xénero aparente. Tamén outras persoas que saen, como poden ser soldados ou arqueiros, pois intentar dentro do que cabe, iso, mitigar... Evitar o masculino xenérico, digamos. Sí. Esas cousas. Sempre que Pero fose sí que posible. o do protagonista foi un dos maiores retos, digamos, o de... Porque, claro, ti podes elixir pois, ser home ou muller, ou non sei se hai personaxes non binarios ou algo así, pero tens que intentar que unha mesma traducción vala tanto para a muller como para o home, que non teña marcas de xénero. Entón é complicado a veces. É sempre interesante, non, ver o tema das traduccións, porque a mí sempre me parece como... Acórdome de falar con Ramón Méndez, non? El sempre dicía que unha dos puntos máis complicados, había dos puntos clave neste tipo de... Sobre todo nos RPGs, que pasa moito. Un era o tema das cancións, dos poemas, este tipo de traduccións. Non sei se vos pasou con algún, que tiñas un tema en inglés e tiñas que traducir ao galego mantendo rimas, mantendo ese tipo de cousas, non sei. Bueno, eu de feito o meu TFG sobre Steven Universe é unha das cousas que fixen foi traducir a canción extendida da serie e volvínme tola buscando como se rimaba en inglés, a métrica, todo para poder pasalo, porque ademais era un traballo da análise da versión en español latino e español en castelán a unha proposta pola miña parte en galego. Entón, si, é un traballazo facer iso, definitivamente. E nos videoxogos tamén se ve moitísimo esa problemática, como poden ser, eu que sei, o Rhythm Paradise, por exemplo, e demais, que non ten versión en galego, pero si en castelán. O tema tamén, por exemplo, de quebracabezas, non? De se tes un problema de, como se di, un problema de letras que caiban nos textos, nas caixas de textos, nos diálogos, entendo que sempre buscas manter, evidentemente, a esencia do xogo original, pero ao final o xogo ten que ser xogable, ten que caber aí. Supoño que isto é super complicado a veces de manter. Sí, as limitacións sempre están presentes. De feito, nós agora que estamos no TIP, que nos dá clase Ramón, pois estamos vendo un pouco iso sobre moitas veces as limitacións de caracteres. Agora estábamos con dobraxe, intentando ver como facer cando efectivamente tes unha limitación pois, de sílabas ou de caracteres. Mar, falando tema traducción, interpretación, non? Entendo que sodes estudantes ou fostes estudantes de traducción e interpretación. Mar, creo que me vai un pouco cortada a conexión con ela. Sí, sí. Sí, bueno, Mar na súa habitación Creo xusto que non lle chegou. estou tendo problemas de conexión. Non te preocupes. Perdón. Bueno, é unha pregunta... Nada, que va, isto son cousas directas. É unha pregunta xeral, que era o tema de que a mellor moita xente cando... Claro, digo que moita xente que estudia traducción e interpretación moitas veces non sabe que realmente pode ter un futuro nos videoxogos, realmente. O sea, pode haber unha liña de traballo moi forte aí
e non sei como valoras ti esa saída, non, laboral, animar a xente, supoño, non, a que investigue por aquí, que vaya por aquí, que é tan válida como calquera, por non dicir ainda a día de hoxe totalmente presente, non, e futura. Sí, de feito, é que durante a carreira falannos moi pouco de concretamente a saída de localización. Centrase moito máis en outras cousas como audiovisual ou a traducción literaria e así, pero hai moi pouca atención de cara aos videoxogos, salvo en excepcións como o título de TIP que montou Ramón Nauvigo, que realmente de onde sacamos estas prácticas, que sí que lle dan moito valor ao mercado da localización e tal. Preguntan por aquí tamén a que cheiraba pa se a cantidade de texto a traducir é moito maior a de proxectos noutras artes. Entendo que depende moito do xogo, pero bueno. Sí. Depende do xogo, das palabras que che asignen. Nós, por exemplo, non traducimos todo ao galego, nin por asomo, vaya. Ao final, que va. o sea, estudantes en prácticas, sí que nós acabamos a carreira, estamos nun mestrado, eco de TIF e demais, pero vaya que non, normalmente os xogos, incluso as series ou outros proxectos audiovisuais fanse en grupo. De feito, é moi importante poder traballar ben en grupo, coñecer as persoas que traballas. Sí. Por iso mencionaba antes que Mar e máis eu tivemos a sorte de que nos coñecíamos, porque a esa proba de traducción foron máis persoas que non tiñamos nin idea de como eran traballando, nin nada, e nos podemos xestionarnos ben pois falando pola nosa conta. Eu xa coñecía como traballaba Mar o mesmo comigo. Sí, entón, comentando cousas a medida que traducíamos e tal. Así que Tamén preguntan por aquí, supoño que tamén así podes facer un pouco, como digo, de bombo a vosa escola. Que é o TIF? Preguntan. TIF é un título propio da UVigo. O sea, TIF é especialista en traducción para a industria do videoxogo. Son as siglas, digamos. É un título propio da UVigo. Bastante novo. Sí, É dicir, non é un máster, novo. non ten a categoría de máster. Son menos horas, penso. E si, é novo. Nós estamos na terceira promoción, creo. Sí. Coido que sí. A min soame de facer a nova hai xa 3 anos por así que entendo que sí, que era bastante novidoso. É unha mostra imperdible e necesaria de que a industria do videoxogo en Galicia vai mudando e vai crecendo, non? E sobre todo crea perfis profesionais para tamén cubrir ese novo mercado laboral que precisa de xente, sobre todo especialistas, máis que nunca. Pois nada, imos ir pechando, Mariña, Mar, graciñas por estar hoxe connosco, así, ademais un pouco de improvisado, menudo atraco, creo que vos fixemos aquí. Pero grazas a vos, encantadas. Especialistas aquí, graciñas, de verdade. Sí, moitas gracias. E logo tamén, nada, pois imos apechando, creo, Sergio, e non tampouco te queremos aquí roubar toda a tarde e noite, que seguir dirixindo, non? Como hai moito que dirixir. Sí. Bueno, ahora mesmo no, voy a descansar un rato, pero sí. Bueno, pois a xente que estivo aquí, espectadores, pois xa vestes aquí un pouco de Wildlanders, esos primeiros compases do xogo, ese primeiro xefe, esas primeiras liñas en galego. Podedes mercar o xogo, que está, xa sabedes, en acceso anticipado. Realmente eu creo que case, non digo un obriga, pero eu creo que está moi ben apoiar este tipo de proxectos, un porque son da nosa terra, un porque son daqui. Eu creo que realmente de Wildlanders creo que paga a pena velo, xa non digo por eses motivos só, senón porque creo que pode ser un bo xogo o día de mañá. Ante todo, como obra, creo que funciona moi ben. Xa pode dicir Dinaf que estivo xogando, de dicir, o sea, hai un xogo detrás, non detrás de calquera publicidade que non se podamos facer aquí en Twitch en galego, e non sei que, eu creo que como crítico eu que me dedico a isto, eu creo que hai un xogo. E iso ao final é o que vai facer que funcione, porque por moito que nos gusta nos dicir, non, é que un xogo daqui, iso non chega, evidentemente, senón que creo que hai unha ambición e unha calidade, como di aquí, xa falábamos antes, internacional, que é o que precisa este tipo de, eu creo que a industria en xeral, local sobre todo, non, pois necesita este tipo de proxectos. Entón, pois parabéns a Gato por sacalo adiante, porque xa está a recta final, que creo que ides coller unhas vacacións ou algo. Bueno, ahora non que teredes parches e teredes logo típico de corregir, non sei que agora os xogos non se lanzan e se acaban, non? Como antes que nos chegaba o cartucho a casa, antes era un pouco así, pero ahora hai que vixiar que todo vaya ben, pero nada. Parabéns, Sergio, por The Wildlanders, con todo o que se conleva, e sorte no que veña, que ainda son meses, entende, de traballo duro coa COVID. Outro día falaremos, eu creo, seguro, porque volveremos falar,
falaremos, por exemplo, dese tema, non? De como a COVID afectou, por exemplo, o desenvolvemento de 1000 temas que quedan no tinteiro, pero que vaya, o tempo é o tempo. Graciñas de verdade e parabéns. Moitísimas grazas. Moitas gracias a ti. Nada, despedimos tamén a Mars, co-presentadora hoxe, compañeira do metal, e tamén ao noso querido protagonista hoxe, como se chamaba a protagonista que creaches? Era Sabia, acabou se chamando. Sí. Pois nada, Dinaf Sabia, barra Dinaf, pois aquí a tivemos. Graciñas, rapaz, como sempre. Non xa sabedes, Twitch en galego, eu son invitado aquí o Charlie, Carlos Pereiro, como que irades, director da revista Morcego, falar de min, en serio, algo que me parece sublimemente estúpido, pero vaya, que entrades a revista Morcego, que está moi ben tamén. E nada, Twitch en galego, firmada a petición para que teñamos algún día o galego tamén aquí nas nosas retransmisións, e sobre todo, seguide os streamers galegos que están de verdade unha explosión que eu creo que paga a pena manter e vemos a onde chega onde expansiva, pero de momento aquí estamos no núcleo. Boas noites a todos, a todas, e vémonos na seguinte. Veña, Veña, aburiño. boas noites. Chao.